este proxecto pois, nace un pouco da preocupación que temos unha serie de xente de ver que rendibilidade dá eso de producir carne, por un lado, e despois cales son as maneiras pois, que podían dar máis rentabilidade e que serían máis sostibles no tempo, tanto a nivel económico como a nivel natural. En base a esas preocupacións iniciais, nos xuntamos un departamento da universidade, unha cooperativa de produtores de carne, dous entidades que prestan asesoramento a ganderías, dous produtores. O grado de innovación que aporta ten que ver coa propia creación de coñecemento ao redor dos números, de dar ferramentas para que as ganderías podan mirar a súa rentabilidade, isto por un lado, e desde o punto de vista da sostenibilidade ambiental tamén é xerar e difundir formas innovadoras de manexo e de xestión dos pastos, que permitan unha mellor protección do medio ambiente a vez que unha mellor productividade e rendibilidade. De ali o aspecto innovador do que é un grupo operativo. Nós somos unha entidade que está colaborando, participando no grupo operativo de carne en base a pasto. E o obxectivo do noso grupo, da Universidade de Santiago, pois é determinar modelos económicamente rentables de produción de carne en base a pasto. E o que fixemos foi traballar con datos de xestión técnico-económica dunha mostra de 26 gandeirías, tanto no ano 2022 como no ano 2023. E o que tivemos foi modelos de granxas en función aos seus resultados económicos. A primeira conclusión é que a inclusión dunha explotación baixo un modelo de rendibilidade vimos que non estaba pois vinculada ao que é o tamaño da granxa, ben sexa UGMs ou superficie, nin tampouco a carga gandeira. E si que vimos que estaba vinculada a rendibilidade das granxas o que sería certos factores de manexo, tanto do pasto como do gando. O segundo apuntamento é que vimos que a maior especialización das granxas cara a venta de terneiros cebada na explotación e unha maior porcentaxe de touros con respecto ás vacas se vinculaba a unha maior rendibilidade económica da granxa. A análise estadística nos deu a entender de que a maior rendibilidade económica das granxas non estaba tan influenciada polo precio da carne e si por certos factores como unha eficiencia maior na xestión dos custes. Parece existir unha continuidade do tempo das explotacións baixo os determinados modelos de rentabilidade. É dicir, a maioría de explotacións se clasifican no mesmo modelo de rendibilidade alta, media ou baixa, independentemente do tempo. Un maior tamaño e un volumen de actividade por unidade de traballo non se traduce nunha maior rentabilidade económica e si observamos a veces unha certa ineficiencia na xestión do traballo. As explotacións certificadas en ecolóxico se atopan vinculadas aos modelos de menor rendibilidade económica. E isto fai que sexa desexable que, dentro do punto de vista da administración, haya un maior apoio deste tipo de granxas que o que hai nas granxas en convencional en extensivo. O que atopamos a analizar as granxas segundo o sistema de produción ecolóxico versus convencional é que non había diferencias significativas no precio da carne. Isto que nos fai a suxerir a nós é que, ademais do apoio vía axudas directas, é necesario que se dean apoios a problemas que vimos que existían, como son os da comercialización do produto. Os resultados do ano 2022 evidencian que hai unha menor rendibilidade de granxas naquelas que traballan maioritariamente con razas procedentes de cruces industriais. Maior rentabilidade das granxas parece estar asociada a maiores taxas de conversión do concentrado en kilos de carne, por un lado, e menores custos de alimentación total por animal, é dicir, canto menos alimentos, menos custos de alimentos e máis kilos de carne, máis rendible, é lógico. Os modelos donde temos máis rendibilidade parece estar asociados a unha mellor xestión dos pastos. Mellor xestión dos pastos sería un pasto xestionado de forma racional, donde imos rotando de parcela en parcela, estando pouco tempo en cada parcela. Pola contra, perderíamos máis cartos se estamos en sistema onde os animais están nunha mesma parcela moito tempo. Dito de outra maneira, é mellor ter moitos animais pouco tempo nunha parcela que ter poucos animais moito tempo nesta mesma parcela. Isto coincide cos ensaios agronómicos que fixemos, ou cas demostración que fixemos, mostrando como as pradeiras producen de forma distinta segundo foron xestionadas, con pastoreos máis severos, menos severos, alturas de entrada máis altas, máis baixas, onde temos diferencias significativas en produción e tamén en características de solo.
O estudio tamén nos revela que o consumo antes de concentrados non asegura ni maior rendibilidade, nin siquiera que imos ter canles máis pesadas. É dicir, que realmente é máis rendible empezar o cebo canto máis tarde podamos, mellor. Unha das diferencias que temos entre as granxas que ganan cartos e as que perden cartos ten que ver ca taxa de conversión, donde no primeiro caso, se ganamos cartos é porque usamos pouco concentrado e facemos animais máis pesados con menos concentrado. Outro factor importante que discrimina entre os que ganan cartos e os que perden cartos ten que ver coa reproducción. As granxas que sacan máis beneficio teñen intervalo parto-parto máis pequeno, máis animais, máis nacementos, máis venta de animais, e iso é o secreto da súa rendibilidade, unha parte. Tamén parece unha oportunidade económica importante para as granxas, sobre todo no sentido de independencia económica, no que digo, de que non pode haber resiliencia cando o 50% das forraxes son exteriores á granxa, porque pasa calquera cousa e non podes poñer carne no mercado para suministrarlle á xente. Entón estamos nun problema. Entón, aínda que se poida, non é dicir vamos a facer solo con pasto, pero sí que sea ese primeiro recurso a utilizar por parte das granxas e que temos que aprender un pouco a utilizar. E o que sí, quizás tamén, que vin no grupo operativo o tema de xestión nas propias granxas, profesionalizar o tema de xestión, porque hai moitos apartados económicos da empresa agraria que non se ven. Entón, temos costes asumidos, familiares que traballan na granxa, que non sei se asigna un coste de mão de obra, pero que deberían telo. Entón, o tema de profesionalizar a xestión nas granxas tamén sería importante.